Bueno, entonces nos parece, vamos a dar comienzo a sesión ordinaria do pleno de hoxe do correspondente ao mes de abril. Como temos un público de honra hoxe que fixo a presentación previo ao pleno da súa proposta, simplemente tamén por sugestión do compañeiro do SOE, explicarvos un pouco como funciona, pero un minuto, os plenos antes de sermos algo, ¿no? Habitualmente, os plenos se teñen evidentemente a boa orden do día, que é unha serie de asuntos. Os concelleiros e concelleiras xa teñen visto estes temas nunha comisión ou en varias comisións informativas previas, para vir preparados, en definitiva, para o que se vai tratar no pleno. E logo, bueno, pois, o que se trata en os distintos puntos. Habitualmente, hai unha serie de puntos que propón o goberno, ou sea, nos, para a súa aprobación. Cada un dos grupos interven, establece o seu punto de vista acerca dese punto. E logo tamén hai, e logo votase, evidentemente, e logo tamén hai un apartado, digamos, de actividade de control, onde cada grupo pode ou ben presentar propostas como vos fixestes, sin defeitos xa nos indicastes que no próximo pleno a ver se podemos formalizar e pedir aquí, donde tamén nos posicionamos cada grupo sobre esa proposta e votamos, e logo tamén temos un apartado de rombos e preguntas. Vale, preguntas que se nos vai godando, si tamén temos o dedo no ollo, basicamente, pero bueno, esa é a labor de control que ten que facer dende os grupos da oposición, e nós temos que contestar na medida que podamos, non? Así funciona un pleno, un órgano moi importante, como digo, de representación, de fiscalización e control da acción do goberno, que é que desenvolve, pois en este caso, que o grupo de goberno, o grupo que estábamos aquí, que nos presentábamos antes. Esta foi unha explicación moi breve e sucinta, pero, ademais, a secretaria que ten que dar fe e certifica todas as cuestións, me está dicindo que temos que avanzar e ademais temos que seguir o protocolo establecido e, por tanto, vamos a continuar. O primeiro punto do orden do día é a aprobación da acta, neste caso son varias actas que estaban pendentes das sesións anteriores, en concreto de outubro, novembro, un extraordinario novembro e decembro. Entón, non sei se ten algo que comentar sobre estas actas. Pois non, non temos nada que comentar, de verdad. Nada que comentar, correctas. Partido Socialista. Tampouco, non. Moi ben, nos tampouco, entón vamos a proceder a súa votación en conxunto, entendeu? Se me dixe importa. Sí? Votos a favor da aprobación das actas, apróbase por unanimidade. Ben, o segundo punto da orden do día é un recoñecemento extrajudicial de crédito. Os grupos do pleno xa tuveron información, ou ten información ao respecto. Básicamente, trátase de aprobar o recoñecemento de determinadas facturas que se corresponden ao exercicio 2022 e que, por tanto, como xa estamos no exercicio 2023, teñen que vir a pleno. Vale? Hai algunhas que entraron, non se registraron hasta 2023, en este caso son en importe a maioría, pero refírense a servicios prestados en 2022, e outras que por diversos motivos, e agora paso a comentar tamén algunhas cuestións, pois son do exercicio de 2022 e ata este momento pois non se poden entregar a pleno para a súa aprobación e posterior pago, non? Bueno, temos un recoñecemento extraxudicial de crédito, que así se denomina esta figura que estamos a comentar, de 177.000 euros. Bueno, boa parte deles teñen que ver con facturas, sobre todo, que entraron este ano do suministro eléctrico, unha parte moi importante. Subeu, como ben saben, moito a factura que pagamos tamén os concellos, e outros refírense a digamos, expedientes que quedaron atrasados, algúns máis do que nos desexaríamos, só dixemos no seu momento, xa fixemos explicación, supoño que teremos que facelas de novo, non?
tuvimos una serie de problemas en el segundo semestre de 2022 que hizo que se retrasara más de lo necesario o pago a los proveedores. Y ahora, bueno, pues estamos resolviendo esa situación. Las facturas de 2023 están se satisfaciendo conforme o previsto en tiempo y forma, ¿no? Pero ainda tenemos que regularizar alguna de estas cuestiones pendientes. Entonces, dicho esto, esta es la propuesta que traemos desde la alcaldía. La palabra al Grupo Popular. Muchas gracias. Nos comenzaremos a nuestra intervención diciendo lo que siempre manifestamos cuando se trae a pleno un expediente de este tipo, un reconocimiento extrajudicial de créditos. E diremos que las facturas que entran no concello e que se corresponden con servicios o con suministros que efectivamente fueron prestados e que a persona responsable da súa conformidade coa prestación dos mesmos dá precisamente eso, a súa conformidade, nós pensamos que hai que pagarlos. E teño que decir que incluso, tamén como xa manifestamos en ocasións anteriores, que pensamos que algunha das facturas que se incluyen neste reconocimiento extrajudicial de créditos deberían estar pagadas fai tempo, é dicir, cando se prestaron os servicios, porque vemos, entre outras, por exemplo, que a día de hoxe, 27 de abril do ano 2023, traen a aprobación facturas tales como o mantemento do mes de outubro de 2022 da estación depurador de potabilización de auga, 6 meses despois de que fora prestado o servizo, 6 meses que tarda en cobrar esa empresa que o está facendo. A recollida do lixo e a limpeza do colexo de decembro do ano pasado. As lecturas das fotocopiadoras de outubro do ano 22 tamén. Os pedes da piscina, 2 facturas por valor de máis de 12.000 euros correspondentes ao anterior exercicio. Están tamén sin pagar. As granxas de maquinaria do mes de novembro do 2022. E prácticamente todas elas son facturas recorrentes que se o goberno estivera o que tiña que estar deberían ter vostedes tido en conta o pago das mesmas no seu momento e non traelas ahora aquí 6 meses despois coas consecuencias que teñen para os suministradores ou para os proveedores que están sin cobrar dende aquela. Esta xestión caótica da economía na que ten moito que ver a ausencia de orzamentos municipais acordes co ano natural que vostedes en todo o mandato non foron capaces de confeccionar e de aprobar fai que os gastos do ano pasado se imputen aos créditos orzamentarios que deberían usarse este ano, o que fará que chegue un momento que estes créditos para este ano estén agotados co pago das facturas do ano pasado, se é que non os están xa. En resumen, isto é parte do relato da lamentable e nefasta xestión económica municipal que fixeron vostedes nestes últimos 4 anos. Por outra banda, nos informes de intervención constan reparos á súa xestión no senso de que hai gastos que fixeron vostedes que non estaban aprobados, outros nos que non se comprobou a efectiva ou conforme realización da obra, do servicio ou da suministración, que en algún caso tamén non existe a certificación do técnico director da obra do pago que se pretende facer. A nós todas estas cuestións fannos ter dúbidas ao respecto de que é o que se paga e de como se paga. En o primeiro punto dos acordos que trae vostedes en este expediente para a súa aprobación, onde pídese que se levanten os reparos formulados pola intervención nos informes correspondentes, e nos a vista do anteriormente exposto non nos parece que teñamos nin a información nin as garantías suficientes para poder facelo. E xa para rematar, quixéramos deixar constancia de que xa no recoñecemento extrajudicial de crédito que trouxeron a aprobación do pleno no mes de febreiro, este grupo detectou que a contestación que nos dou a nós e máis a todos os veciños cando lle preguntamos no mes de xaneiro cantas facturas e por que importe quedaran a deber no ano pasado, e vostede nos dixo que foran 1.495 facturas por valor de 430.000 euros, pois eso non era, digamos, que a contestación correcta. Vostede pretendeu justificarse intentando liar o asunto, metendo polo medio
as facturas que se recibirán este ano e que corresponden con prestacións do ano pasado, as facturas as que nós non facíamos alusión ninguna. Finalmente, o que dixo foi que, polo visto, lle trasladaran mal as cantidades. Pois ben, daquela pudemos comprobar que os 430.000 euros que vostede recoñeceu deixara de ver no ano 2022 medraran en máis de 50.000 euros. E agora, neste REC, podemos comprobar a sí mismo que volveron a medrar outra vez. En esta ocasión, medraron en outros polo menos 78.300 euros. Mire que casi podemos entender que non teña vostede un coñecemento céntimo a céntimo do que se debe. Pero o que sí nos costa entender é que non teña unha idea global do que falta por pagar e que escape no seu coñecemento cerca de 130.000 euros de deudas de proveedores. Porque o certo é que, según nos dixo vostede, cando non minteu, cando non dixo a verdade, foi o que nos comentou, senón que lle trasladaron incorrectamente a cantidade. O que baixo o noso punto de vista significa que vostede non leva as contas nin siquiera por encima e que tanto lle dá a deber 430.000 como a deber 560.000. Parece-me, señor alcalde, que toda esta despreocupación polos cartos di moi pouco da súa capacidade para gestionar a economía do noso concello. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra agora o grupo do BNG. Nos, evidentemente, todos os servizos e as facturas de traballo que están feitos hai que pagalas e, evidentemente, o mellor sería pagalas en tempo e forma. En algunhas ocasións podes entender que o ben se registran as facturas fora de prazo ou ben porque as circunstancias anómalas que poden retrasar algúns pagos, non? Pero aquí é onde entra o xogo da política e que pagos hai que priorizar e cales poden agradar un poquinho máis. Nesta relación de recoñecemento de solidaridade de crédito hai facturas, efectivamente, de grandes empresas eléctricas, que esas que poden esperar máis, porque evidentemente non van notar a falta do pago do Concello de Outes, pero hai tamén facturas de empresas pequenas que le van agarrando moito tempo e que unha factura de 1.000, 2.000, 5.000 ou 10.000 euros lle supoñen chegar a fin de mes e lle supoñen un grave risco económico para a viabilidade da súa empresa. Aí é onde o señor alcalde e o goberno deste Concello, tanto neste recoñecemento extrajudicial como no de febreiro, onde había moitas máis, tiñan que ter votado man e tiñan que ter feito un seguimento económico xusto e pormenorizado do diñeiro dos veciños de Outes. Porque, xa digo, aquí vai a vida a moita xente e non se pode xogar co pan de traballadores autónomos, de empresas pequenas que necesitan que esos pagos se san en tempo e forma. Neste sentido, a excusa de que o Servicio de Intervención tivera esa circunstancia temporal é unha excusa, porque, repito, aí era onde tiña que entrar a política, pero que a maiores o goberno puido facer máis para solventar e axilizar os pagos no seu momento. Puido ter negociado con outros concellos da ría un traspaso de horas doutros servizos de intervención, puido facilitar e procurar que isto fora máis adiante, pero non tiveron a máis mínima intención e, polo tanto, tampouco tiveron interés. Aquí é onde entra a realidade, non esa despreocupación. Máis alá disto, nós non podemos tampouco contrariar os informes de intervención, cousa que o seu goberno está acostumado a facer, porque, bueno, segundo palabras textuais, os informes jurídicos desta casa son opinións, e, bueno, cando o goberno non lle convén, non concorda con esas opinións, e, por tanto, leva a contraria ou directamente non fai absolutamente ningún caso ao que di o personal jurídico desta casa. Non? Por último, sí que me gustaría facer un par de comentarios na cuestión das facturas eléctricas. Eu creo que todo o mundo o notou, esta subida de prezos é algo que nos afecta absolutamente a todos e tamén nos afecta conxuntamente nas facturas das administracións públicas, e é justamente aí onde temos que mellorar, non? Buscando convenios, entre outras cosas, facendo unha mellor negociación e presionando na instalación de enerxías renovables que hai no noso concello, pero tamén fomentando a mellor enerxética dos edificios públicos, instalando placas solares, arranxando as placas solares da piscina municipal e outra serie de actuacións que poderían axudar
a reducir moito este gasto. Moitas gracias. Gracias. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Moitas gracias. Vamos a ver, traemos aquí outro LED, como ben dixen no anterior. Non nos preocupa que as eléctricas no tardemos en pagarle, que tampouco deberíamos, a verdad, se adican, non deberíamos, pero séguenos preocupando o día a día dos veciños. As clases de yoga, unha factura de novembro, 6 meses, pagará, está sen pagar. A limpeza da roupa de gardería do mes de xullo do 2022 está todavía sen pagar. Que a limpeza do colexio da Serra do mes de novembro, outros 6 meses, está sin pagar. Facturas que son de veciños, de pequenas empresas que subsisten como poden ou a duras penas, porque a administración local tarda 6 meses en ano en pagarles. Xa se está creando rumor na calle de que hai empresas que non queren traballar por o concello. A verdade é que non me extraña. Pero eu preocúpame como lle podo decir a estes rapaces que non se nos acompañan que creen empresas, que non se preocupen, que traballen con nós, que xa lles pagaremos. Se non é dentro de 6 meses, é dentro de un ano. Entonces, se ese é o exemplo e estamos dando a esta xuventud, mal iros. Intentar, díxenos sempre, que as facturas non só se paguen, sino que tamén se entreguen, que tamén falamos deso en certa ocasión, de que as traen tal, todo hai que decir. Es decir, tanto que as entreguen como pagalas, o que temos que intentar é que se faga en tempo e forma. E se temos que estirar, como moito, que non pase dos 2 meses. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, bueno, pues moitas gracias a todos. Reiterar os argumentos que xa expusen no seu momento e que expuñeremos unha vez máis. ¿No? Nos tuvemos un grave problema no segundo semestre a partir de xuño-xullo de 2022, ou un cambio na intervención, unha nova interventora, que evidentemente tuvo que facerse como, bueno, pues, coas rendas desa área, e iso levou un tempo, e a maiores, que creo que xa foi máis importante, a persoa que se encargaba da facturación, pois, colleu unha baixa a aquela altura, que ainda sigue, que ainda sigue. Por tanto, nós, mentras ordenamos, reordenamos ese problema, que agora xa está resolto, pois o que fixemos ou que se produciu foi un retraso, un aumento no período medio de pago, dende logo innecesario. Xa lle pedimos desculpas en particular aos proveedores locais. E tamén teño que dicir, con todos os respectos lle digo, que por liña xeral, en liña xeral, amosanse moito máis comprensivos do que se amosan os compañeros da oposición. Porque saben que efectivamente son problemas sobrevidos. E digo que estamos máis tranquilos porque agora mesmo estánse pagando, xa en tempo e forma, incluso menos deses 2 meses que vostedes señalaban. Estánse pagando con normalidade, facturas, que non se pagou outro día a recurrentes de marzo deste ano. Que pasa? Que como hai algunhas que viñan deste retraso anterior do ano pasado, temos que traer a pleno e teñen que vir no REC. Sobre o reparo de intervención, é o habitual en calquera REC. É o habitual en calquera REC, porque hai suministros que non ten un contrato e hai unha serie de particularidades que ao final non necesitan, bueno, pois son obxecto de reparo de intervención. Poño, por exemplo, o suministro eléctrico, efectivamente. Nos agora estamos funcionando según un contrato que de alguma maneira lle dé amparo a todo a provisión de suministro eléctrico que temos no concello. E por iso, e aí tamén entra pois a contestación de algún dos titulares que saíu e que algún dos partidos sacou, por iso, claro, saltou que tiñamos 1.200 facturas en algún momento, claro, é que non recibimos 300 facturas cada mes
de suministro eléctrico, porque cada cable eléctrico de cada lumeado tiene una factura distinta. Y por ese motivo, como bien saben, en el pleno anterior, trouxemos os pregos para, de una vez por todas, creo que será la primera vez en la historia, teñamos un único contrato, como le licitemos, o suministro eléctrico, o cable o agarro también que nos sirva para abaratar de forma sustantiva a factura de la luz, que podría ser mucho más elevada si no procediéramos al cambio de luminarias por luces LED hay unos meses, o cal fixo que houbera una caída del consumo muy, muy importante, que lamentablemente no se notó, no cuesta económico, porque los precios en paralelo pues subieron, ¿no? Por tanto, bueno, evidentemente nos claro, tenemos que íbamos a aprobar este REC, hay que pagar a los proveedores, lamentamos de nuevo el retraso existente y estamos tranquilos porque en estos momentos está se pagando el tema. Si tenga algo más que comentar, por favor, sí. Vale. Sí, yo quisiera decirle, señor González, que es cierto que usted da la misma excusa de siempre, que tuvieron un problema con intervención, que hubo un cambio en intervención, que tuvieron una interventora nova, y que faltó a persona que eleva temas de saturación por una baixa. Usted da siempre la misma excusa, y yo tengo que contestarle siempre a esa excusa con el mismo argumento. Que no anterior mandato los problemas eran bastante mayores. Primero, porque esa persona de intervención no la había, ni estaba de baixa, ni la había. Y a interventora no hay que cambiar a interventora, que estuvimos sin interventora un montón de tiempo. Y los pagos, los proveedores locales, sobre todo, y a todos, hacíanse en tiempo y forma. Yo pienso que el problema no es de ese cambio de intervención, ni la ausencia de la persona de facturación. Yo creo que el problema es otro cambio, porque aquí lo único que cambió con respecto al mandato anterior fueron ustedes cuatro, hermanos, que están en la pantalla. Fin. Eso fue lo único que cambió con respecto al pago de las facturas. Cambió el gobierno. O que se refiere a ustedes como habitual, los reparos de intervención son habituales, cuando existe un motivo para que sean habituales. Cuando se fan gastos como están aprobados, cuando no se comprueba a efectiva y conforme la realización de la obra, y cuando no existen certificaciones de los técnicos directores de obra para hacer pagos que tengan que ser certificados a su conformidad por ellos. Eso es cuando es habitual con reparo. Cuando no existen esas cosas, esos reparos no existen. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias. Eu asisto, porque ustedes sigue layándose en ese episodio, efectivamente. É un momento que supuso un estrés para a gestión administrativa, pero iso non é excusa. Repito, aí é onde entra o papel da política e o goberno que ten que facer é priorizar, que é o principal papel do goberno, priorizar que cosas son máis urgentes. E o que é máis urgente é pagar as pequenas empresas, aos autónomos, para que tengan solvencia, para que tengan liquidez. Eu, ainda que evidentemente os empresarios deste concello son comprensivos, non podía ser de outra maneira, pero que se sean comprensivos non significa que se son a boa situación para eles, nin que se sea unha situación desesada. E, polo tanto, e ademais non significa que non se sea unha situación que les afecte negativamente para o desenvolvemento económico deste concello. Polo tanto, vostedes o que tienen que ter feito é poñerse os codos, é facer todo o posible para que esas facturas en concreto esas facturas en concreto se pagaran en tempo e forma ou polo menos as máis abultadas. Por tema do contrato eléctrico, insisto, non é excusa. Xa lle felicitamos no seu momento polo contratación eléctrica, nos queremos que un paso adiante e así tiña que ser, pero justificar que non se pagaran facturas a proveedores máis pequenos porque chegan 300 facturas ao mes de electricidade non é excusa. E por último, simplemente incidir no tema dos reparos habituais, insisto, vostedes fan moitas veces caso omiso dos informes, non estamos falando de reparos ordinarios, estamos falando de que moitas veces, por poñer un exemplo, nos estivemos durante casi todo o mandato, lembrándolle que nos reparos de intervención falaban de que había que sacar as bolsas de contratación para a sustitución de persoal na piscina e vostedes foron
ano tras ano, contratando esas sustitucións a través de empresas, en vez de pagarlas directamente, como comprenderá, esas empresas salen máis caras ao Concello. O Concello que tiña que ter feito era obviedar garantías aos traballadores de ter sacado esas bolsas no seu momento. E vostedes fixeron caso omiso do reparo de intervención e do que lle falaba o BNG neste pleno, porque, recordamos, estamos aquí para mirar por o ben deste punto. Nada máis. Moi ben, moi ben. Eu sabísimo que tiña que dicir. É o único dos reparos de intervención. Eu, cando empecé, hai 4 anos aquí, chamaron a atención os reparos, e preguntei por que eran. Efectivamente, polo tema das eléctricas, iba a verlos sempre, mentras non hubiera un contrato. Algo que vostede presume agora de que se vai a aprobar, eu o único que lle digo é que non presuma tanto, porque votou 4 anos sin facelo. Cando vostede entrou e cando eu entrei, xa existían eses reparos. Pudo facelo antes. Nada máis, e moitas gracias. Gracias a vostede. Bueno, efectivamente, tardamos 4 anos sin facelo. Outros tardaron 40 e non o fixeron, e non seguimos o facer agora. Sobre os reparos, podía comentar algún reparo, alguna factura de 2018 que teño aquí, pero non o vou facer. Vamos a proceder a súa a votación deste punto, deste reconhecimento extrajudicial de crédito. Votos a favor da aprobación. Votos en contra, abstencións, apróbanse cos votos a favor do Grupo de Goberno, abstención do Grupo Popular, do BNG e do Grupo Socialista. Ben, pois, seguimos agora, bueno, vamos a despedir aos compañeros do Instituto, hasta a próxima. Gracias. O segundo punto, o terceiro punto na orden do día, neste caso é a aprobación da ordenanza reguladora do prezo público para a prestación do servizo da Escola Infantil Municipal do Monte de Outes nos termos que figuran no expediente. Bueno, simplemente a explicación xa a comentamos na comisión. Temos un novo servizo que é o da Escola Infantil Municipal, que sustituye o punto de atención á infancia. Tiñamos un prezo, unha ordenanza reguladora do prezo público do punto de atención á infancia, e agora temos que trasladalo ou cambiarlo, modificarlo para adaptarlo á nova Escola Infantil, non? Un pouco, bueno, pues para ordenar os procedimentos. Fixose un pequeno cambio sucedido nos grupos e acordado por todos os grupos na comisión referido ao custe da hora do horario ampliado, non? Que, bueno, para ser consecuente con todo os, digamos, os distintos baremos por renda, pois aqueles tramos de renda inferiores ao 30% do IPREM tampouco lle custaría nada, e por demais os prezos o regulamento é moi semellante, se non igual, ás galiñas azuis e a Xunta de Galicia. Pouco máis que comentar. Non sei se ten que dicir algo, evidentemente, do Partido Popular. Sí, moitas gracias. Ben, pois nós sabemos que este é un trámite necesario para establecer os prezos públicos a pagar polos usuarios da escola infantil. O igual que xa dixemos no pleno pasado, que trouxeron vostedes para a súa aprobación o regulamento de funcionamento da Escola Infantil Municipal, celebramos que os pais e nais dos cativos que asistan á escola non teñen que pagar nin a matrícula, nin a atención educativa, xa que a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Política Social, subvenciona este gasto a todos os menores de 0 a 3 anos da nosa comunidade. Dentro do outro orden de cousas,
Tanto nos informes de Secretaría como los de Intervención se advierte que de non cubrir en a totalidade do custo do servizo os prezos públicos establecidos, a diferencia debe ser consignada no orzamento municipal para que poida ser coberta deste xeito. Como o orzamento que están funcionando vostedes se é prorrogado o ano pasado, gustaríanos que nos aclarase se nas partidas orzamentarias asignadas ao funcionamento da escola infantil hai crédito suficiente para atender os pagos a afrontar. De non ser así, ata cando chegaría o crédito que hai asignado en cada partida correspondente. Nada máis, gracias. Muy ben, gracias. ¿Venegar? Sí. Bueno, pois nos, justamente na comisión informativa foi onde, unha vez estudiado a ordenanza que nos plantexaban e que traían a este pleno, chamounos a atención o feito de que vostede acaba de sinalar e que finalmente se corrixeu, porque efectivamente a Xunta de Galicia contempla a gratuidade da parte educativa na atención infantil, pero non o fai na parte do que é o horario ampliado nin noutros servicios complementarios como é a cociña ou o comedor ou o transporte. Por iso nos chamaba a atención e lle pedimos, bueno, protestamos en dita comisión, que revisara os precios a establecer en dita ordenanza. A maiores deso, e alegranos que finalmente pues, recolleran esa sugerencia e a apoiaran, posto que en dita comisión só foi o PSOE quen dicí, bueno, nos manifestou o seu apoio. En dita ordenanza tamén desglosan vostedes a parte referente ao personal. E aquí tamén hai cousas que chaman poderosamente a atención. O sea, personal laboral consta de dúas mestras e unha maiores que se ampliou cando se fixo o traslado do pai ao cruceiro de Roma e a conversión, por tanto, en escola infantil. E dúas educadoras, unha que está contratada desde o 2007 e outra que está contratada recentemente, desde o 2021, desde o ano pasado. Facilítanos vostede por unha valva os salarios de ditos traballadores que non entendemos porque tendo a mesma categoría en contacto cos traballadores e falado con eles. Non souberon justificarnos por que aparecen distintas cantidades cando todas elas teñen as mesmas funcións e a maiores hai unha delas que fai unhas funcións de dirección e ditas funcións si as fai pero non son remuneradas. Entón, ante todo este batiburrillo que teñen vostedes co persoal na escola infantil, chámanos poderosamente a atención porque na RPT que se fixo no 2021 non se estabilizaron as plazas das dúas mestras, perdón, das dúas educadoras. Unha si é contratada desde 2021, outra é contratada xa desde 2007 e non sabemos por que nos estabilizaron esas prazas naquele momento. Gostaríamos que, bueno, que nos responderá o mesmo. E polo demais, bueno, é unha ordenanza que vostede alardeaba e o Grupo Popular acaba tamén de facelo de que ahora mismo a gratuidade da escola infantil pois, está garantida en canto a parte educativa, pero desgraciadamente todos conocemos como funciona a política, sobre todo a política do PP,
neste país e nos anos electorais pois, todo é gratis ou todo é fácil e todo se fai rápido e arranxase todo o respeito nos arranxou durante 4 anos pero pasan as eleccións e desgraciadamente as cousas non sempre continúan no mesmo sentido. Por eso, nós, desde o BNG, queremos que quede reflexado no papel ante agora mesmo, quede recollido ante este goberno e ante os próximos ou futuro goberno que poda encarar o próximo mandato en Outes, que quede recollido en dita ordenanza de xeito claro estas condicións que acabamos de sinalar. E nada máis, gracias. Bueno, muy bien, tengo la palabra a los socialistas. Claro, que eu non sei si o incluimento destas nos implicaron. Eu, en principio, solo veño ca ordenanza, porque trae o expediente, entonces, en canto ao expediente, estamos totalmente de acordo, comentámoslo outro día, falámoslo na comisión, que se decideu subsanar, queremos de xeito adecuado unha cuestión de cobro por tema de ingresos mínimos, facer tamén ese tramo de horario ampliado de forma gratuita e, polo tanto, o noso visto bo a dito ordenado. Non, non. Moitas grazas. Bueno, simplemente por aclarar un par de cuestións que sobrino, canta crédito suficiente, entendemos que temos crédito suficiente, en cualquier caso, bueno, pois, intervención, era a intervención, se non for así, bueno, pues procederíamos a ampliación de ese crédito. Por que creemos que temos crédito suficiente? Bueno, en primeiro lugar, porque nesa área, no capítulo 1, que basicamente é un custo esencial que ten capítulo de personal, este novo servizo, existe unha serie de vacantes actualmente a educación que nos permite cubrir os novos postos, digamos, o gasto que supón o novo posto. En segundo lugar, lembren vostedes tamén que agora íamos a forrar o alugueiro do anterior punto de atención a infancia, que tamén nos dá un posto que agora pues, pasamos a estar nun edificio de titularidade pública, o cal tamén nos dá un certo colchón para sentir que creemos nós ir a unha edición de crédito bueno, pues este ano tanto menos, outra cousa será se ampliamos, como é deseso tamén deste grupo de goberno, a escola infantil a partir de setembro ou outubro, pero creemos que por o momento non é necesario facer unha modificación de crédito. Eso que quer dicir. En canto que apunta dende o BNG, non teño moi claro, non sei, o que estamos aprobando aquí é unha ordenanza reguladora, pero supuesto, non ten nada que ver as condicións laborais dos traballadores, que en calquera caso, supoño que se refire vostede a información que ven na memoria económica financiera, no informe, pero, a referencia, que agora mesmo está recibindo o distinto personal, acorde pues, as variables que existen, sobre a antigüedade, etc. Non é obxecto do debate, quero dicir, creo eu, en esta ocasión, sí que lle contestarei en calquera caso, se é que non ten nada que ver con isto, que vostede dí por que non se estabilizaron as dúas plazas de educadora. Non, unha de educadora. Só se estabilizou unha, bueno, supero que se refire vostede a publicación de oferta pública de emprego, polo cal se estabilizan porque non cumplía as condicións, porque tiñan que estar contratadas esas persoas por lei antes de 2018, se non lembro mal, e agora estou me corrixindo, 2018 ou 2016, só agora estaba errado, como un cambio aí, non? De feito, hai outras plazas que tamén están na RPT que se crearon e non puderon entrar no proceso de estabilización por ese motivo, non por outra, perdón, non por outra razón. Todas as plazas que cumplían os requisitos se puderon ou se van a estabilizar. Se te dá máis que comentar. Si, quería aclarar un tema ao señor Suárez, que di vostede que nós non apoiamos a súa iniciativa de poñer a cero o horario ampliado para
a cuantía en función do IPREM inferior ao 30%. Eu non sei se estuvemos na mesma comisión informativa. Nesa comisión, como tal, como estará na acta que se fai, precisamente tomouse en conta esa proposición por unanimidade. Nos apoiamos, ao igual que o noso compañeiro do PSOE, esa iniciativa. Non vexo a que ven esa teima de que... Non, non. Xa postos, vou a facer outra aclaración. A RPT non se fixe no ano 2021, fixe no ano 2018. Non teño nada máis que dicir, gracias. Vale, eu, por responderte, eu non recordo, si estábamos na mesma comisión, obviamente, non recordo que vostede manifestara de xeito claro, así como acaba de facer, que apoiaba, senón que tiñan que estudiar, que distinto, que tiñan que ver, non tiñan que falar. Non foi así para nada. Non vamos a entrar aí. Non vamos a entrar aí. Por eso si me apoiado, por eso apoiado. Perdón. Pois, non. A mí, por exemplo, en concreto non me consta que fora así de claro e de explícito, pero non pasa absolutamente nada. Benvidos esa, o seu apoio. Benvidos esa. En parte rectificamos e non pasa nada. Benvidos esa. Que é do que se trata. Ao fin e ao cabo, trátase de estabilizar un servicio que é moi necesario para o noso concello e que... Bueno, que a xente que está, bueno, que ten un IPREM do menos de 30%, nós si creemos que corresponde, pois que teñan un servicio totalmente gratuito, porque os ingresos familiares comprenderán que son escasos, e hoxe en día o uso dunha escola infantil non é un capricho. O uso da escola infantil significa hoxe en día é un servicio tan necesario como para que o proxenitor ou os dous proxenitores poden traballar. É un servicio necesario actualmente na sociedade na que vivimos. Entón, pois a ordenanza fala, di o señor alcalde, que non entende moi ben porque pregunto pola parte laboral. Pola parte laboral pregunto porque está no expediente tamén, señor Gonzalo. Está no expediente. Entón, se está no expediente, eu sei que non é o mellor o lugar para negociar a parte laboral en sí, pero chama a atención que si actúa usted nun expediente e que non se va dar explicacións de que porque reciben distintas cantidades e porque non está recoñecida a retribución, por exemplo, a directora de dita escola infantil. E chama a atención que unha educadora desde 2007 siga sendo contratada. Eso é o que chama a atención. Entón, como está no expediente e temos que aprobar a ordenanza completa visto todo o expediente, pois entón pretendíamos que souberan darnos as explicacións necesarias. Por o demais, parabéns, conseguiron crear unha escola infantil no Concello de Outes tan necesaria, conseguiron trasladar o que era un pai nunhas condicións lamentables para nenos e para traballadores a unha escola infantil nun lugar en un espazo de traballo e de atención cara aos rapaces digno. Polo demais, parabéns, non podemos dicir outra cousa, pero a ordenanza ten que quedar reflexada e reflexida de xeito, claro, é só o que queríamos trasladar, nada máis, gracias. Moi ben, ten algo máis que dicir? Iba a esperar até a acta da Comisión de Servicios, pero non vou dicir máis. Simplemente, aspectos aclaratorios, sí que quedáramos todos os grupos en se, desde o punto de vista técnico, non había ningún tipo de razón pero todos quedáramos de acordo con iso. Se non había ningún tipo de razón, todos estábamos de acordo en que se aparecerá 0 euros aí. Eu creo que son malentendidos en cualquier caso, pero iso foi o que eu penso que... A vos, a sensatez. Que é vostede, claro. Que son...
¿Hay algo de Galicia? ¡Hombre, presidente! Bueno, bueno, venga, vamos a seguir ordenando, vamos a ordenar a vuestra opinión. ¿Votos a favor la aprobación de esta ordenanza? Aprobase por unanimidad. Muy bien, el siguiente punto en la orden del día es dentro de la unidad de control, aprobación, se procede, la moción del Partido Socialista que nos vaya, que nos vaya a presentar a continuación el Grupo Socialista. Gracias. Como sabréis, todos son una serie de actuaciones urgentes este mes. La avenida de Fisterra, por mor das tuberías da agua. Isto non é nada que nos sorprenda. Sabemos da antigüedade e calidade das tuberías. O que si nos chama a atención é que o grupo de goberno, Compromiso por Outes, que é que nos goberna, denunciase o 27 de outubro do 2018 nas súas redes sociais a ineptitude do goberno anterior de non facer nada ante a Xunta de Galicia para levar a cabo a mellora prometida da avenida de Fisterra. Sí, señores, o goberno do Partido Popular non foi quen de decirle a Xunta que era necesario cometer ou acometer as obras desta avenida tan urgentes e prioritarias como eran para Compromiso por Outes. Sen embargo, vemos como dispoñe de gobernar durante casi 4 anos o mesmo grupo que nos goberna e que antes pedía día dita actuación non foi quen, repito, en 4 anos de conseguir sacar adiante esta actuación. Por eso creemos que non teñen vostedes disculpa ninguna. Creemos que están moi preocupados por certas actuacións máis relevantes desde o noso punto de vista que das verdadeiramente necesarias. E vou lembrar tamén os componentes de Compromiso por Outes unha foto que tamén venían vostedes 6 de novembro do 2018 amosando uns capachos recollendo auga na piscina municipal que xa tantas veces foron denunciadas. E 4 anos despois, e con unha foto tamén presentada polo Partido Socialista no ano 2022 recordando os capachos, non foron que en 4 anos despois tampouco de acometer unha actuación primordial para os veciños e veciñas de Outes como é o arranxo das goteiras na piscina. Outra vez poñían vostedes ao goberno do Partido Popular por incompetente, xa que non eran quen de arranxar o máis necesario e prioritario según vostedes. Pois despois, outra vez, de novo, 4 anos de goberno seu, vostedes fan o mesmo que fixeron os antecesores. E sabe como digo o refraneiro, tanto ten sal como alpinita. No Partido Socialista poñemos por diante a xente e o seu vivir no día a día. Por eso creemos que estas actuacións son imprescindibles, necesarias e urxentes. E por isto instamos a esta corporación a tomar o seguinte acordo. Primeiro, trasladar, primeiro de nada, a Xunta de Galicia a necesidade de abordar a actuación da avenida de Fisterra de forma urxente, lembrándolles, como vostedes decían, que xa estaban comprometidas fai máis de 4 anos. Non sei onde está o papel. Segundo, que o noso alcalde, o seu grupo de goberno,
intente por todos os medios posibles falar e acordar para que ou ben a Xunta de Galicia ou ben a Diputación da Coruña acometan con urxencia outra obra tan primordial polo día a día dos nosos veciños como é a da piscina municipal, de forma que acarreen o menor gasto posible na economía do noso concello. Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra redundante, supoño, como compañero. Non, ten a palabra usted. Moitas gracias. Ben, pois, aproximadamente en setembro do ano 2017, durante o anterior mandato, o mandato 2015-2019, o Partido Popular era quen gobernaba a UTES e ao mesmo tempo finalizaban as obras de reurbanización da primeira fase da travesía de UTES dentro do cruce do Conchido ata o Concello, que comenzaran uns meses antes e que supuseron unha inversión para o Concello de preto de 800.000 euros que asumeu íntegramente a Axencia Galega de Infraestructuras da Xunta de Galicia. Ademais da reposición do firme e da reordenación da calzada, así como da sustitución das veiras rúas, que supuso unha mellora da accesibilidade e da seguridade viaria, tamén se renovaron as redes de abastecemento de auga, de saneamento, de pluviais, o alumeado público e fixose unha previsión para futuros semáforos. Esta inversión foi xestionada e conseguida naquel momento polo goberno do Partido Popular, da mesma maneira que se xestionou e se conseguiu unha actuación a maiores, que foi a consolidación interna da estrutura que a da estrutura portante da Beira Rúa do Concello, aquí neste mesmo edificio. Esa actuación a maiores foi por un valor de aproximadamente 30.000 euros máis do que costaba a avenida en sí. E considerouse tamén a reforma das Beiras Rúas da marxe esquerda da avenida do Rocío, por valor de aproximadamente 50.000 euros, na que se actuou en términos similares aos antes descritos, recoñendo todas as tubases destinadas ás distintas redes, a de abastecemento, a de saneamento, como dixemos antes. E iso non foi todo, senón que tamén se xestionou e se conseguiu que a Xunta de Galicia redactase o proxecto de reurbanización da segunda fase da travesía, dende o Concello ata o cruce de Vistalegre. Proxecto que lle quedou en riba da mesa o actual goberno. E dende aquela, incluso estando na oposición, en febreiro do ano 2020, tivemos unha entrevista co director da Axencia de Infraestructuras para interesarnos polo avance das actuacións que nos demandáramos e reunión na que nos dixeran que estaba a piques de sair a exposición pública do proxecto, tal e como sucedeu. Eso foi o que fixemos no anterior mandato. Actuacións todas elas reais, que están aí e poden verse. Non se trata de venta de fume, trátase de realidades executadas. Descoñecemos que foi o que fixo o actual goberno. En todo caso, os resultados non están aí para ver. En lo referente á piscina municipal, máis do mesmo, ademais de acometer diversas obras de reparación e mantemento, as obras cotidianas durante todo o mandato, durante ese mandato invertíronse preto de 250.000 euros nunha actuación integral de reforma na que se dotou dun novo sistema de producción de calor e de agua quente, na que se reformou o vaso da piscina, a praia da piscina, as gradas, a iluminación, fixeronse actuacións no patio interior, sustituíronse algúns ventanais, sustituíronse parte do pavimento do semisótano, mellorouse a baixada lateral da piscina e avanzáronse tamén outras deficiencias puntuais. Ademais, ao final do mandato, deixouse aprobado e licitado outro proxecto enmarcado no POS 2018 para acondicionar unha sala de actividades no sótano por valor de 74.000 euros.
É certo que todas esas actuacións melloraron en gran medida a habitabilidade das instalacións e as filtracións exteriores de agua, como tamén é certo que aínda quedaban deficiencias por amañar, por suposto que sí. A nós nestes últimos 4 anos o que nos consta é que o actual goberno non avanzou o que con tanta insistencia denunciaba nesa publicación nas redes sociais a que vostede alude. E iso é unha prova máis de que é moitísimo máis fácil falar e denunciar que facer. Incluso, nalgúnha ocasión, ante as reclamacións de usuarios da piscina referentes a este tema, o señor alcalde, o mesmo que antes se chamaba chover como afora, estando o seu grupo gobernando, chamou-no problemiña de condensación. Vamos, o que vulgarmente se chama ver a palla no ollo alleo e non ver a vida no propio. Sabe, señor Caamaño, que o refrán que incluye na súa moción, tanto ten xan como a perillán, que doulle moi bonito, pero o mellor non é o máis acaído nesta ocasión, porque os feitos me remito. Xan e máis perillán, en este caso, teñen moi pouquinho que ver. Moitas gracias. Muy ben. Ten a palabra o grupo. Bueno, pois unha vez presentada e tendo leída a moción que presenta o grupo do PSOE, que en realidad, máis que unha moción, veñen a ser 3 en 1. E o nos así o vemos. Por un lado, esa fala de acometer a mellora da ou a actuación, mellor dito, da avenida de Finisterra de forma urxente, que o PP pois, alardea que deixou comprometida e non negamos, o sea, foi así, e que o grupo de goberno actual non sabemos por que extraño motivo pois, non debeu facer a presión suficiente para que se executar xa que estaba aprobada e comprometida. Non sabemos por que extraño motivo esa avenida tan necesaria para, sobre todo, para o centro urbano do noso concello, para a serra, é tan necesaria e importante. Logo está o tema da piscina. A situación lamentable e deplorable da piscina foi traída a este pleno por todos os grupos, creo, polo noso, polo BNA, foi traído, se mal non recordo, polo menos 2 ou 3 veces, en forma de moción, de robos, de preguntas, de robos subsentes. E o certo é que a día de hoxe o que temos aí son unhas instalacións non estado lamentable, chea de papachos e mesmo unha piscina que chegou incluso a estar pechada porque as instalacións non ofrecían a seguridade suficiente. Si, señor González, non mire así, se non nos recorda, recordamos de nós, non ofrecían a seguridade suficiente ou non eran quen de quentar a agua. Non eran quen de quentar a agua e aí, sinto a señora Molinos, se non me ofende outra vez, ou o PP, e aí é donde outra vez volve a caer a responsabilidade na parte do PP, primeiro, porque 40 anos no goberno, e pese a que foron vostedes os que fixeron esas instalacións, e unhas instalacións das que podíamos presumir neste concello, eu recoñezo. A piscina de Outes chegou a ver 7 de concellos limítrofes porque era a mesa das instalacións, en canto a piscina se refiere, no con referencia ao resto dos concellos. Pero as deficiencias non tardaron en aflorar.
E en canto acabamos de aprobar un REC donde non lembro a cifra, pero iba unha cantidad importante ahora mesmo, 11.000 euros, non? Ou algo así, para quentar a agua en Pérez, para quentar a agua da piscina. Vostedes instalaron unhas placas solares nesa piscina. Naquel momento era un avance e algo innovador, hai que recoñecelo, pero que nunca funcionaron escasamente un ano. Non fan así, señor Busco, é verdade, os traballadores que están aí son testigos e así non lo trasladaron máis dunha vez que nos entrevistamos con eles. E houve durante ese ano un aforro importantísimo nas tarifas eléctricas de combustible do noso concello. E a día de hoxe, que pasou? Que o señor González, que tanto aposta polas renovables, non foi quen de conseguir nin de outra administración, nin negociando cas empresas que van a instalar os parques eólicos no noso concello, non foi quen de conseguir que quentar a agua da piscina de xeito que nos saliga cando menos máis barato, xa non digo gratuito, aos veciños e veciñas do concello de Ourense. E como terceiro punto, eu engadiría o que menciona, pero non inclúe no punto o compañero concelleiro do Xoe, que é o tema da traída municipal. Nada máis e nada menos que a traída municipal. Unha traída municipal que está hoxe, a día de hoxe, no 2023, máis da mitad do núcleo da serra é fibroamianto. Saben o que significa eso? Saben, digo, en que condicións están esas tubases? Eso significa que esa agua, eu francamente teño dúdas serias, e non eu sola, senón os veciños residentes nesas vivendas, de que sea potable, de que vala para inserir directamente según sale polo grifo. E xa non falemos de que as tubases non aguantan as presións ou non son capaces de dar a presión suficiente para as vivendas que teñen ou por os pisos que teñen unha maior altura. Por eso se están producindo esas roturas, porque son tubases que teñen os 30 ou 40 anos, que vostedes votaron no goberno e que non foron capaces de mellorar, e que o señor González heredou ese goberno e que tampouco ve como unha prioridade á hora de acometer. Era mellor, pois, acometer outra serie de actuacións do noso concello que urxentes e prioritarias non o eran. Así que, señores, aquí a responsabilidade que está recollida na moción por parte do PSOE, eu creo, ou nós creemos, que é tanto dos que estuveron 40 anos no mandato e nada fixeron, ou que fixeron, non o fixeron do todo ben, e aqueles que heredaron o mandato do Concello de Outes, que máis dunha vez se lle dixemos, non sabíamos se eran moi conscientes de que concello heredaba, dada as actuacións e as prioridades con que acometían ditas actuacións. Nada máis. Tanto vostede. Sí, gracias. Bueno, pois eu, de forma moi breve, vamos falar no apoio desta moción. Estamos de acordo con vocês. É responsabilidade, ou polo menos corresponsabilidade de outras administracións, en particular na actuación sobre a medida testerra, pois levar a cabo esas melloras. E, por suposto, apoiámola, porque o que se pretende neste acordo é seguir facendo o que estábamos facendo.
non é nada novo porque xa o fixemos. O que sí teño que dicir dúas cousas, non? Xa, poño en modo... Eu confeso, ou confesamos, que non fomos capaces de resolver nestes 4 anos todos os desastres que nos deixaron o anterior goberno. Confesamos, non fomos capaces de resolver todos estes problemas. É certo? Por algún lado tínhamos que empezar. Por exemplo, a edad, sí que fomos capaces de resolver o problema. Pois, en outros non fomos capaces. Non por non facer cousas. Non por non facer cousas. Esa é a primeira cuestión que queria apuntar. Confeso e confesamos que non fomos capaces de resolver todos os problemas que tengo antes e todas as desgracias que nos deixou o anterior goberno. En segundo lugar, tamén digo que estou a punto de pasar palabra e dicir que a señora Beatriz de Moreno se iba a intervir porque xa interveu o portavoz do Grupo Socialista antes e xa fixo o traballo. Unha parte moi importante do traballo, con todos os respectos que eu digo. Claro, porque vostede que viña a comparar, claro, que a nosa actuación, non? En relación ahora á cuestión da travesía de Outes, non? Coa anterior goberno, non entendo ben. Nos fixemos esas declaracións efectivamente porque uns meses antes había unha nota de prensa onde estaba o anterior alcalde, o xinete alcaldesa, perdón, xinete alcalde, onde o titular era Eter Vázquez, se compromete a ejecutar na segunda fase da travesía de Outes. O mesmo partido, non sei se se dan conta. Se hai ao mellor vostede non ve ningún matiz de diferencia en esa cuestión. Pero, claro, eu creo que é unha cuestión que hai que ter en conta, non? E, bueno, non foi porque nós non insistíramos, por lo cal non se fixo aínda efectiva esa actuación tan necesaria. Que, por certo, e supoño que fixo que tamén vostede presentar esta moción, ten que ver cos tubases que efectivamente temos un problema. Ahora, o que non nos parecía de recibo é cabendo un proxecto que se viu en formación pública en 2020 que se supón que iba a ser máis ou menos inminente a súa execución, poñernos a cambiar nos esas tuberías entendendo que ten que facer a súa tal como constaba nese proxecto que se viu en formación pública. Bueno, como é lógico, a mí parece razonable, a nós parece razonable, de feito, todas as actuacións que nós fixemos, a Juan fixemos, Rúa de Capela, sustituímos a Avenida de San Campio, sustituíuse, neste caso foi unha obra de deportación, Rúa de Doutor Esperante, vaise sustituir, evidentemente. Bueno, entón, creo que é diferente, eu tamén creo que vostede non vai facer de portavoz do Partido Popular, agora, non? En canto a piscina municipal, dicía a señora Molinos, presumía, invertiron 250.000 euros, oito, en 2017, pode ser, 2017 creo que foi, 2018, para solventar os problemas que tiña de construcción esa piscina. Vale, pois, vai a inversión que fixaron vostedes, se xa o chovendo, e dous, efectivamente. As placas solares se funcionaron de 12 meses, porque en este momento non valen para nada. E iso xa hai unha auditoría que non lo dixo. De feito, teño que indicar tamén, para que se vexa tamén que nós traballamos, non o conseguimos ainda, non o conseguimos, pero traballamos para conseguir ese problema, nós presentamos en 2021 un proxecto para captar fondos europeos a convocatoria DUS 5000 para mellorar a eficiencia energética que implicaba, entre outras cousas, renovar a coberta completamente e a envolvente do edificio. Por certo, non sei que declaración digo usted que eu manifestei que era unha cuestión de condensación. Creo que públicamente non o dicen, en privado eu creo que tampouco, pero bueno, non sei, igual se me foi a cabeza en algún momento. Entón, presentamos ese proxecto en 2021, lamentablemente non o veo, e acabamos de presentar outro hai uns meses, por unha convocatoria extraordinaria do Fondo de Cooperación Local, justamente para sustituir a coberta, que é o que entendemos, bueno, máis ben poñer unha coberta, porque realmente non hai para evitar eses problemas. Bueno, pois estamos traballando nese sentido. Non fomos capaces nestes 4 anos, agardamos poder facelo, estamos convencidos de que faremos nos próximos 4 anos. Temos que ter algo que dicir.
De todas. De todas. Parece-me ben que o Partido Popular, na súa defensa, que queira vender todo o que fixeron antes, parece-me moi ben que este na súa defensa queira defender todo o que están facendo. Meto a parte. É moi imposible. Pero eu cando traio unha moción destas aquí, aos plenos, é pensando que vou ter o apoio de todos, porque creo que algo que todos deberíamos estar de acordo que é primordial, que é necesario. Si vamos ao tiquimiqui, se me di o Partido Popular que no 2000 non sei que fixeron unhas 70 non sei cantos mil euros nunha sala no soto onde da piscina tal e bueno, claro, o mellor foron máis abaixo a ver se non chegaba que chubi. Entón, a ver, seamos serios. Sí, aquí temos unhas infraestructuras que necesitan mirarse xa. E señor González, a usted o voy a recomendar encarecidamente, cariñosamente e con moito cariño que colla o portavoz do Partido Popular, que o chame, que vai a comer a Xunta a Galicia e averigüe que pasa, averigüe por que non vai adiante e despois dígallos ao pueblo, díganos a nós. Comentaron, pero vai a gamarme, porque si vai usted solo a Xunta Galicia, o mellor nin lle contesta. Porque aquí, silencio administrativo, no Concello de Ox tamén vai. Entón, imagino que na Xunta Galicia haberá moito máis. Entón, eu digo que así é. De cariño, de boas maneras, vote llamar. Tamén están aquí, home, vou te llamar, me vai a comer e salir, a ver que pase, a ver se podemos solucionar estes problemas que nos afectan aos veciños. E coñame a mí, se lle fai falta un día, os do BNG, que forman parte da Diputación da Coruña, e petamos ali na porta que enfagafa. Vamos a solucionar os problemas que temos en outros. Eso é o que debemos facer. Non se yo máis, se tú máis, se si o outro hizo antes, se yo hice despois. Vamos a solucionar os problemas que ten o Concello de Outes. Estes dous que eu traigo aquí son, para mí, desde o meu punto de vista, moi, moi necesarios, urxentes e primordiais. Se non digo nada. Pois ben, queremos tener de algo. Pois é que vamos a deixar aquí un debate, porque isto está convertindo nunha negación de todo o que hai neste mundo, entón non vamos a decir nada ao respecto. Gracias. Temos de negacionista. O BNG ten alguna... O BNG, incidir no mesmo, que son unhas instalacións necesarias, moi necesarias e moi utilizadas polos veciños e veciñas do Concello de Outes, que deberían ser unha prioridade á hora do goberno deste mandato e que vostede decideron priorizar outras actuacións en lugar de pois que os veciños e veciñas de Outes puderan disfrutar da piscina e das salas as distintas salas de entrenamento que hai dentro das instalacións que, máis dunha vez insisto, trouxemos aquí, a pleno, e só recordar unha cousa. Aquí, concelleiros, somos todos. Representantes dos veciños de Outes, somos todos. Cada un, ca súa forza, cada un co seu grupo, deberíamos, e nós así sempre fixemos, e o sentimos como unha obriga, trasladar e facer a forza suficiente ali, naquelas institucións que foran necesarias para mellorar a vida
e as condicións das, das instalacións ou servicios do Concello de Outes. E a nós, durante estes 4 anos, non nos costou ningún esforzo porque tiñamos moi claro a que viñamos a política. Outros, sin embargo, non poden decir o mismo, pese a que na Xunta está o seu grupo de goberno. Nada máis. Moitísimas gracias. Bueno, nós tamén hemos de deixar aquí o, o debate. Este punto creo que xa podemos conceder a súa votación. Entón, votos a favor da moción do Partido Socialista. Aprobase por unanimidade. Ben, pasamos agora a ramos de preguntas. Hai unhas preguntas, 4 preguntas concretamente do pleno anterior. Non sei se vai ler vostede. Sí, vale. Do Partido Popular. Primeira pregunta. Temos coñecemento a través dos medios de comunicación que o Concello, de Outes participa xunto con outros axentes nun proxecto denominado Renatura Outes, e que desde o goberno se indicou que o anterito proxecto se desenvolverá ata final do ano 2025, contando con un orzamento que supera os 900.000 euros. Como non nos queda moi claro cal é a distribución deses fondos europeos e os conceptos concretos aos que van destinados, queremos facerlle ao goberno municipal as seguintes preguntas. Do orzamento que se menciona, cantos cartos que corresponden especificamente ao Concello de Outes? A que se van a dedicar concretamente os fondos que lle corresponden a Outes? E cales son os prazos de xustificación de emprego, do emprego dos mesmos? Bueno, efectivamente, como saben, como os beneficiarios do proxecto de Natura Outes, xunto con outras 5 entidades, a Fundación CER, que pertence ás 3 universidades, a do Norte de Portugal, a Universidade de Santiago, a República de Vigo e a Fundación Montescola. O orzamento total, efectivamente, de algo, bueno, 900.000 euros, os cales o Concello de Outes ten especificamente, non quer dicir que o resto non se vaya tamén, aparte, por menos, importante invertir no noso Concello, o que pasa é que o executan as outras institucións, vale? Nos, pola nosa banda, temos un orzamento, que además temos que justificar, de 154.379 euros. Dos cales, aquí hai agora, fago un pequeno matiz, porque estamos agora pendentes de que se nos aprobe unha modificación do, do destino de ser fondos. Se todo vai ben, veremos que vai ser agora pronto xa, 73.000 euros serán para contratar un técnico de medio ambiente, vale? Para levar a coordinación e un pouco a serie de traballos, e 75.000 euros para un proxecto de regeneración paisaxística do que se chama, damos en chamar a Illa da Biodiversidade e Illa do Conchido detrás da, da nave de Frutas Palma. E o resto son costes indirectos. Os prazos de xustificación, a verdade que se me quedou isto sin, pero son final do proxecto de 2025, senón estou veo equivocado. Perdón, son? 2025, final do, cando finalice o proxecto. Non hai prazos intermedios? Algo que se me pasou, pero coido que non, non hai prazos intermedios. Vale. Moi ben. Seguinte pregunta. Sí. Onte vimos unha noticia na prensa sobre a que nos gustaría preguntarle. Evidentemente non foi onte, foi hai onte fixo un mes. Un mes e un día. Trátase da limpeza das praias. Nesa noticia, o señor alcalde dou a coñecer que se estaban comenzando as tarefas de limpeza no Freixo e que o resto sería acrecentado de cara ao verán. As nosas preguntas ao respecto son: que foi o que mudou para que vostedes, cando estaban na oposición, demandasen reiteradamente que as praias estivesen limpas de cara á Semana Santa, que, por certo, nunca foi necesario o recordatorio pola súa parte, porque, antes de chegar esas datas, sempre se ocupaba, actuaba nas praias para que estivesen en condicións. E agora, según as súas declaracións, parece ser que se recentarán de cara ao verán. E segundo, cando vai a estar realmente limpa e en condicións de ser disfrutada con comodidade, seguridade polos usuarios a Praia de Broña? E, bueno, empezando por esta cuestión, a Praia de Broña estaba limpa para a Semana Santa, estivo limpa, limpou-se antes da Semana Santa,
bueno, a veces a prensa pues tamén se equivoca no, non no titular, este non era o titular, era o corpo da noticia, e había un erro, donde puñía Freixo tiña que puñer Broña. Efectivamente, nos, este ano, pues, o que fixemos foi antes de Semana Santa, proceder a limpar a praia o Real de Broña, pero non fixemos co de Porto Xiao, entendendo que tampouco iba a haber tanta demanda nese período, pero ademais non tiña tanta falta como, como a de Broña, e a praia de Broña, pues, está quedou limpa en aquel momento. Moi ben, pois, a veces os traballadores dan llamadas cantidades, a prensa transcribe mal o que usted lle di, non é culpa súa. Pero este debería que a praia estaba limpa ou non foi ali? Seilo perfectamente, pois, non é culpa súa que a prensa pusera unha praia para outra, pero comprenderá que dados os seus antecedentes en canto ao cuidado e a limpeza das praias e demais espazos públicos, que nos preocupara nese momento a cuestión da limpeza das praias de cada semana. Terceira pregunta. Sí. Con respecto ao proxecto de renovación do alumeado público do Concello, bueno, de parte dele, no seu día comentarase que as luminarias tiñan un prazo de garantía e como non nos quedou moi clara esa cuestión, preguntamos ao Goberno. Cantos anos de garantía teñen as novas luminarias do alumeado público e os seus componentes asociados? E que alcance ten esa garantía? Ben, a garantía das luminarias é de 10 anos, que foi de feito unha millora dos pregos, e, claro, o alcance, se ten que ser matizable, tenlo en conta, ten que ser, digamos, a avería para que cubriría esa garantía, derivada dun mal funcionamento das luminarias, pero non de ningún, digamos, ninguna causa exterior. Quer dizer, se hai unha sobretensión por motivos meteorolóxicos ou polo que sea, evidentemente iso non o cubre, non? En canto aos cadros, demais, e cableado, etc., a garantía de 2 anos. Moi ben. Entón, quere dicir que se as luminarias están garantizadas por eses anos, nese período non teremos que ver a ningún traballador do Concello Municipal facendo cambios nelas, nin a ningún alcalde ou a quen lle corresponda darlle conformidade á factura das novas luminarias destinadas a fundo de luz averiados. Esperemos que non sexa así. Eu creo que do que eu dixen non se desprende iso. Creo que expliquei bastante claro que é o que cubre o que non. A maioría das veces o problema ven derivado efectivamente de sobretensión, de causas meteorolóxicas, etc. E iso, claro, pero o mal funcionamento da luminaria, se fundan algúns LEDs, etc., etc., dela, e non todos, etc., iso está coberto. Pensei que iba a dicir que non, non veríamos a ningún alcalde cambiando bombillas, pensei que iba a dicir iso, aprobando facturas, vale, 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 perdón. Ben, a cuarta pregunta é a seguinte. É referente a unha factura que vimos na relación de facturas número 6, a F2022/95, que chaman facturas referentes do ano 2023, iso é o que pon no cuadro. Pois ben, nesa relación de facturas hai unha factura dunha empresa, a Sagla Group SL, que na casilla onde se fai a descripción pon mantemento da edad de OPEs del 16/1/23 ou 31/1/23 por un valor de 3.318,43 €. Queríamos preguntarle de que se trata esa factura e se é correcto o período de mantemento, é dicir, se son 3.318 € por 15 días. De que se trata, en primeiro lugar, é a factura do mantemento diario da edad que pusemos a funcionar, que hai uns poucos meses, efectivamente, o mes de xaneiro, é que precisa dun mantemento diario que antes non tiña. E esa razón pola tal, por certo, pois non funcionaba, levaba anos sen funcionar. Eso está non prestando unha empresa, é unha empresa, creo que xa comentamos isto no seu momento, cando falamos do POS gasto corrente, e o custe non vai ser un custe menor, efectivamente, vai ser un custo mensual de 5.485 € máis IVE. É un servizo que nós temos que prestar xa, pero que estamos xa preparando para sacar a licitación, e mentras, bueno, pois, que
estaba prestando esta empresa, que fue a que atopamos con las mejores garantías y también desde un punto de vista económico más favorable. Y bueno, tiene ese coste que acabo de comentar. Hombre, está trabajando ahora mismo, xa, sorpréndenos porque non temos ningún contrato ao respecto. Bueno, sorpréndenos non. Non vimos ningún contrato ao respecto. Toda sorpresa realmente non foi ninguna. Bueno, nada máis a meter ver. Bueno, pero, para rematar, nos preferimos ter funcionando xa a edad, independentemente de que estea, por así decirlo, punto de vista administrativo, perdón, un pouco en precario, pero preferimos porque creemos que é importante, ¿no? Creemos que é moi importante. E poño, solo leo para rematar, que se está no último, antes solo leo. O que poñía a auditoría que fixo Augas de Galicia sobre o funcionamento da edad, nas deficiencias, tanto este lado, as deficiencias detectadas debense a falta de reparación de averías e unha falta de mantenimento dos equipos, que dan lugar a baixa capacidade de bombeo da agua adulta, mal funcionamento do tratamento físico-químico e incapacidade para poñer en marcha a línea de falta. Esta é o que tenía a auditoría da agua adulta. E con isto, rematamos a parte de preguntas do pleno anterior. Non sei se teñen vostedes alguna pregunta oral. Non sei. Xa yo advertimos anteriormente, pero observamos que siguen casi mesmas actuacións. É referente ao espazo que está na estrada da Xunta de Galicia, a entrada do noso concello, no espacio que quedou da carretera vella. Xa no seu momento un derrubo no corredor e usaron ese espazo como, bueno, pues para botar os restos de tal derrubo. Xa iniciaron en aquel momento, se puxeran en contacto con Estradas de Galicia, e que advertiran que non poden usar ese espacio como un basureiro, pese a que sea propiedade súa. Bueno, pois o problema sigue aumentando, señor González. Ahora, por haber, hai tirada hasta restos de árboles dunha corta que debeu haber, e ali están tirados donde se supón que vostedes deberían poñer ese letreiro que dixeron que tiñan guardado, pero ainda non o sacaron de Benvido a Oces. Digo que ou decimos nós, pensamos nós que seguía ubicado máis ou menos por esa zona. Atopámonos con un basureiro en toda a regla na entrada do noso concello que vostedes lle permiten as estradas de Galicia. A pregunta é, señor González, fixo vostede ou fixeron vostedes algo porque Estradas de Galicia deixara de utilizar ese espacio como un basureiro na entrada do noso concello? Siguiente pregunta. Esta semana, ademais da folga, dose un cumprimento. Agradeceríalle aos señores do Partido Popular que deixasen de verdad de facer comentarios, cando menos un tono molestoso. No, é que de verdad molesta. Bueno, pero estaba comentando. No, é que ahora casi todo pleno. Eviten. Esta semana os rapaces do IES, Poeta Añón, quedaron literalmente tirados a saída das aulas ao mediodía pola falta de tres autobuses que cubrían distintas líneas sin ningún aviso. As familias tiveron que ir a buscarlos e non era pola falta, estaban ali, non apareceron os buses, literalmente.
¿É vostede, ou son vostedes coñecedores desa situación e pensan tomar alguna medida, porque desgraciadamente o transporte escolar e público no noso concello non fai máis que degradarse día a día? ¿Son coñecedores desa situación? É a pregunta en concreto. E van facer algo ante a Consellería de Movilidade e de Educación para que outros deixe de perder servicios no transporte público se refiere e nomeadamente no transporte escolar? Esa é a pregunta en concreto. Entendo. E a terceira pregunta é a ver se son capaces de reflexionar. É só con esa intención. Cantas licencias de obra e primeira ocupación deron vostedes este ano na parroquia de Campo? Só quero e espero que me responda ou que nos responda no próximo pleno. Bueno. Con a intención xa explicarei no seguinte pleno. Bueno, pois será contestada as preguntas no próximo pleno. Ten algún Partido Socialista unha pregunta máis que... Bueno, algún pregunta? Algún robo? Sí, Partido Socialista Popular. Rogamos ao goberno que cando publicite unha inversión no concello para os veciños que sexa un pouco máis claro e concreto, porque un plan que vostedes venderon como se fora a invertir 900.000 euros nos río Tines acaba de quedar en 150.000, dos cales 75.000 ou 73, non sei canto disso, foi, son para contratar a un técnico, co cual a inversión real dese plan quedou reducida a 75.000 euros aproximadamente. 75.000 con respecto a 900.000 é un 10% únicamente, o que quere decir que fixeron ustedes un 90% máis do que era. Por tanto, rogamos de que se sean un pouco máis honestos os vecinos. Cada uno interpreta las noticias como considera oportuno. Me parece a mí. Pero bueno, sé que a ustedes les molesta que consiguiéramos este proyecto. ¿Algún robo por esa banda? Sí, también. No, pleno anterior, que presideu a teniente alcalde ante a su ausencia, preguntámosle cal era a razón, porque Outer era un dos poucos concellos en que seguía apostándose a hora de acometer as mellas rúas por as rosetas de sempre e non polo cementado semirrugoso que aposta na maioría dos concellos limítrofes, moito máis duradeiro e con menos gastos e problemas. A tenente alcalde respondeu-nos que era cuestión de coherencia e de un pouco de lógica e que, bueno, sustituía losetas onde había losetas respetando un pouco a estética. Bueno, unha resposta que nos pareceu moi coherente e moi acertada na atención, pero a coherencia e o acerto chegoulle pois hasta ben pouquinho. Porque ou vostedes tratan os paseos e as rúas deste concello de xeito distinto dependendo de onde estén ubicadas, ou acabou se de coherencia. Se non saben a que me refiro, digo yo, acaban vostedes de sustituir tramos de losetas no paseo da Ponte de Afonso por formigón. Aí non é dito. ¿Verdad? Sí. Sí. Y veirás ruas tamén. Sí. Entón, non sabemos que esa coherencia e esa lógica se lle aplica a determinados lugares do noso concello e a outros non. Non se lle respeta nin a estética nin a coherencia e a lógica. E último, e aquí o robo consiste a todos os lugares, parroquias, veciños e veciñas por igual. Todos merecen o mesmo respeto. Todos. Ese é o robo. E o seguinte robo é acometan, por favor, con os
urxencia a subida da Costa da Abrela á aldea de Cambo. Sí, señor González. No. De xeito urxente. Urxente. Está nunha situación lamentable. E se son capaces de fiar, poden fiar coa pregunta ante a última pregunta, a terceira pregunta que fixen de xeito oral. Simplemente, non sobre o rol non se suele comentar, pero vale, a ausencia... A ver, señora Suárez, como vostedes ben sabe, esa actuación meteuse no anterior post, pois su xestión súa, por tanto, sí, sí, sí. É o post do 2023 e que non foi aprobado pola Deputación. Non, non faremos nos a actuación antes de que viña aprobado por parte da Deputación. Ahora, non me faga usted, ou non entende usted, facerse, non sei, se gracioso ou vale. Tomar o pelo a esta concelleira. Non falo de que a cometa o comprometido. Falo de que pase por ali e tape os baches. Bueno. Vale, falo de iso. Tranquilidade, que non vamos a acabar agora. Hai algún robo máis? Sí. Bueno, se repite en algunhas ocasións como ven, porque hai algunhas plazas que hai que sinalar mellor, estou falando de plazas de persoas con movilidade reducida onde se ocupan bueno, pues, persoas que non teñen esa necesidade facendo un perxuízo para persoas que sí que teñen, ¿no? Tanto rogamos que o Concello faga unha vigilancia maior para que estas plazas se ocupan para as persoas para as que están destinadas. Muy ben. O Grupo Socialista ten algo. Non iba a facer nunca eu dixen vou acabar porque non sei como será o último pleno se iba a dar unha hora pasa por mi non hai máis que tratar non se convoca, non sei hai que convocar unha hombre, por suposto bueno, pois vou ao logo que me agora vou falar a compañera do BNK veu un recordo de robo que xa se fixo en varias ocasións tamén toda a Costa da Abrela de da prohibición de circulación a transportes pesados. Está. Me robo de que retomen ese detalle porque, mira, ahora mismo é que me volveu así. Más o menos, non iba a facer ningún, pero ahora xa ten vostede a miña autorización. Moi ben, miña persoa de edición. Bueno, para matar o pleno ordinario 3 de abril temos pleno extraordinario para a unha o martes para para, bueno, pois o sorteo das persoas que van a estar nas mesas electorais. Pois vémonos como mínimo no pleno ordinario de maio. Ainda que non haxa punto no orden ali. Algún hai que xa hai preguntas. Listo.